O BNG de Ribeira demanda a Xunta máis medidas para solucionar a crise do transporte público por estrada. Os profesionais mobilízanse mañá e convocaron unha folga indefinida a nivel provincial pola falta de negociacións do novo convenio da patronal. O colectivo de condutores e condutoras de autobús levan protestando dende finais do 2025 pola falta de consenso coa patronal para contar cun novo convenio colectivo no que se melloren as súas condicións laborais. Ante o nulo avance pola inmobilidade das empresas, os traballadores impulsaron unha serie de paros que se repetirán mañá para amosar o seu sentir ante a falta de diálogo. O BNG de Ribeira reclamou esta mañá implicación e medidas reais e efectivas á Xunta para solucionar esta situación que afecta a profesionais e a usuarios do transporte. Estamos ante unha crise no transporte público por estrada que está facendo verdadeiros estragos, non só aos veciños e veciñas que teñen que coller o transporte público no seu día a día para acudir ao centro de traballo, ao médico ou incluso baixar a Ribeira a facer os recados, senón que tamén lle afecta ao propio persoal das empresas de transporte público que están mantendo unha folga dende finais de 2025. Estamos en Ribeira e queremos denunciar como a Xunta de Galiza non está facendo un traballo efectivo para mediar neste conflito laboral que está aberto dende finais de 2025 nas empresas de transporte público. Conflito no que o persoal traballador reclama unhas condicións laborais dignas e non precarizadas, uns horarios axeitados. E non con xornadas de disponibilidade efectiva para a empresa de 15 horas ou, por exemplo, que haxa unhas condicións retributivas acorde ao traballo que están facendo. Pois ben, ante ese conflito laboral que dende o BNG queremos avalar o traballo dos condutores e condutoras de transporte público, estamos vendo como esa folga lle está afectando aos usuarios e usuarias do transporte público sen que as administracións responsables, neste caso a Xunta de Galiza en mans do PP, estean facendo nada por remedialo. Estamos falando de que no noso concello, en Ribeira, o transporte público é esencial para que os veciños e veciñas de Ribeira poidan baixar ao centro urbano. Para acceder aos servizos públicos, servizo co que se conectan as parroquias do municipio. Por iso o portavoz nacionalista demanda accións urxentes ao goberno galego para desbloquear a situación, xa que se agarda unha folga indefinida para o 2 de febreiro. E, por tanto, dende o BNG queremos reclamarlle e exixirlle á Xunta de Galiza que tome medidas reais para deter unhas consecuencias nefastas para o persoal, pero tamén para os usuarios e usuarias. Estamos falando de que no noso concello non só se vean afectados os usuarios que teñen que agardar aquí nesta estación de autobuses, senón tamén os escolares que quedan tirados nos seus centros escolares, tanto nos colexios como nas escolas, para volver ás súas casas. Son moitos os pais e nais que estiveron contactando co BNG nas últimas semanas para denunciar que os seus fillos e fillas estaban quedando no instituto, no colexio, sen ninguén que os puidese recoller durante moito tempo. Polo que reclama tamén a Xunta que sancione as empresas cando non cumpran o contrato, algo que Pérez Barral apunta leva pasando en Ribeira coa falta de buses, de liñas e tardanzas nos horarios. Dende o BNG tamén nos gustaría reclamarlle ao goberno local actuacións que nos levan pedindo dende hai moito tempo os usuarios e usuarias do transporte público nesta estación de autobuses. Antes da moción de censura estaba previsto realizar uns pechamentos nesta marquesiña de autobuses ao longo deste ano 2026. Queremos que eses traballos se leven adiante para salvagardar os usuarios das inclemencias meteorolóxicas. Estámolo vendo neste inverno que está sendo especialmente chuvioso e frío. Non pode ser que os veciños e veciñas de Ribeira teñan que agardar por autobús nunha marquesiña que non ten ningún tipo de parapeto ante o frío ou ante o vento ou, sobre todo, ante a chuvia. Queremos que se leven adiante, que non sexa a moción de censura ningún tipo de desculpa para non levar eses traballos adiante. Segundo afirma, para que os servizos públicos do municipio funcionen correctamente.